Begoña Vázquez e Xulio Mato. Espera que me están pidiendo as chaves da furgoneta da panadería. Xa está, Roberto, xa está. Pide por aquí, un aplauso grande para Xulio Begoña. As sardiñas. Viste o detalle, non? Sí, sí. Como viñan xente que cociña o programa, dixen eu, nos vou poñer a traballar a cociñar. Entón dixenlles a Julia e Begoña, traede unha conserva que a vos guste. Eu traigo a miña, Eu a miña. Sí. Eu a miña. A miña é moi especial, A miña sabedes o que é, desde aí, só están listos. Sí. Sí, Pero non digades o que é, pero sabedelo desde aí. Sí, ó. Vale, o a vosa tamén. Home, claro. sí A sobre nosa é todo moi a dele, é fácil. Sí, sí. A de Xulio é Michelón. Sí. Que ten de especial ese Michelón? Pois que ten un escabeche picante A ver, que a mí me enséñame, encanta. enséñame. Mira, vale. Que é o escabeche? O escabeche é unha salsiña que facemos con ácido, unha parte ácida que pode ser vinagre ou limón, un aceite de oliva e despois algo de allo, cebola, o que queramos botar. Isto pica En o caso- na máis cheiralo. Esos son picantes, sí, sí. Na máis cheiralo pica. Parece que ten un toque. Oh, pues está moi boa, Estes son de outes. Ostras, pica de verdad. Home, claro. Toma. Ahora mismo levanto 180 kilos en arrancada, así. Parece que no, ao principio. Deixa Queda probar. despois. No, Nos probache. Pero Ostras, pasa- é super curioso. Vou porque no probar, No, pero- porque parece que non pica. Están moi bons, Además están duriños. Pero non pica máis ainda ahora mismo, ainda máis. porque isto é E que a guindilla. tomar faler del, máis vai picar. Ah, porque é guindilla. Eu sou máis fan da cayena, porque a cayena pica e No, por para. debe ser callena, non? No, Isto espera. é guindilla, esto carallo. pica, Dios, isto é terrible. Que dixes, que eran de outes? De outes, sí. Están buenísimos, Tú que trouxeche, Begoña? Eu trouxe unhas xouviñas Eu non podo falar, a mí non podo De falar, Rianxo. isto pica. Ou collería Ostras, eu... que pica. Collería eu un malo. No, pica. Me cago en Dios, pica. Xogo de Rianxo. xoubo de rianxo. Vai vir Eva ahora. Con dámoslle unha aceite de oliva, mira. proba. Pois son Sí, moi pequeniñas. Gallego tamén, Home, xouviña. Dame a min a ver se baixo o picante. Mira, mira que pequeniña, Sí, a mí gustan Sí. así, pequeniñas. Pero para isto non hai tamaño, para a conserva ou que? Ou son así? No, son así. No, son así, así, xouviñas. sí. Son as máis, para mí son as máis ricas, Moi rica, Además é que o meu fillo é super fan da xouba. E a miña E filla si, en maior conserva. Buah. Estos son de Rianxo. Son. Así que vamos, Outes, Rianxo. Mirad o que vos traixo aquí, Isto ven de cambados, Bueno, ven de cambados a conserva. A conserva, o bicho- Pero que é? Atún O bicho- vermello. Atún vermello, sí. Mira, mira pa aquí. No, xa se ve. É ben xa. tresca. Mira que lasca. Home, Por que sabes que ven tresca? por o corte. Claro. Sí. Sí, Por sí, como- mira, por por como como las la que, mina, mira. mira como la mina. A las que este solo fai ventresca. Bueno, o sea que- Porque o lomo fai en redondo. E a Oh! ventresca fai así. Sabes Está que? bo, Sabes que? Eu quedome con esta. Pa min. É distintas todas, Ah. Bueno, esta está boa. Unha, quixen que trouxerades conservas para que non traballárades. Eu de feito iba a traer xouviña, pero como Bego tiña xouva, e trouxemos varias, e dixemos... Porque é un copión. Pero sabes que sabes por que quixen unha da conserva tamén? Por unha cousa, porque eu pareceme a min que cas conservas que temos aquí, e a veces parece un tópico, eu creo que comemos pouca. Sí. Nas sí casas que é de verdad. Galicia eu creo que comemos pouca, porque se na tuveramos, pero temos unha conserva maravillosa. temos a millor. É sanísima, todo o mundo dice que é bon comer conserva, Sí. tanto mexilón como xouva, como atún ou bonito, o que seña, e eu creo que se come moi pouca. Eu creo que os que máis a comen son na restauración. Pero vou dicir por qué. Porque tú chegas a casa, despois do servicio, de traballar toda tal, abres unha lata de un pouquiño de bonito, un pouquiño de xouvas, uns mejillós, Pica aí faz unha un cebola. bocadillo, e estás de maravilla. E moitas veces as tardes tamén. Sí. No que son os restaurantes, os cociñeros, nós comemos moitísima conserva. E David Beckham, viste esa noticia de David Beckham? Que xa non é a primeira vez que sale con unha lata de conservas galegas, Non é tonto, Mira, aí está a noticia, David Beckham, o exfutbolista, volve a presumir de conserva galega, Mira Porque pa é aí. mellor do mundo. É que é a mellor. É mellor.
Pa min é amigo. Pois sabes por que é tan boa? Porque todo o que ves nas latas, no momento en que se mete, se prelabora, tal, non sei que, é cando ten o momento máis fresco de Perfecto, todos. sí. Porque vai da ría ou do mar ou tal, vai directo, o sea, son Eso é clave, non? Que se colla. Claro, ten que estar fresquiño. É na o sea, temporada. É na Mas Claro. na temporada, pois tú ábrela cando queres. Cando queres. Claro. E moitas veces son consumos preferentes. Sí. Que a lata, se non está o sea, se non está abollada, se non está abollada, se non pois, está hinchada ni nada, non ten problema. E pero sobre é que- todo se cando abres fai psh, Sí, Claro, eso. inda que Eso este non a dentro da comas. caducidade, Eles non saben o que vai pasar agora, claro. Por eso dicen eso, claro. É que me adelantastes unha cousa que vai pasar ahora mismo, iba a pasar antes, pero vai pasar agora. Vai entrar aquí ahora Xurxo cunha lata de sardiñas que caducou hai 26 anos. Bueno. Se Que está ben- caducou hai 26 anos. Que caducou no ano 2000. Na abrimos, Home, Vamos a traer. Claro, pero- Vos que pensades? Eu vou a probar. Eu No, pero tamén. que pensades? Que estará boa ou non? Está boa. Se está ben, está moi boa. Se non está abollada, se non está Ah, tú hinchada... vas a saber antes de abrila. Sí, Claro, hai que seguramente ver a se lata sabe. primeiro. Solamente vendo a lata, as conservas duran moitísimo. O que pasa que moitas veces pensamos que os consumos non son así, Pois caducou no ano 2000. Sardiña. Eu quero probala, E creo que trae outra lata de garbanzos en conserva do ano 1974. Bueno, con o garbanzo xa... E como será? Como será a conserva de garbanzos? Como será? Con auga e sal? Sí, Claro. sí, unha É do salmoera. 74, Claro. No, daquela xa había sal. Sí. Pero que lle botarían auga e sal. Auga e entendo sal, que sí. Moitas sea, veces botaño un cítrico tamén, botabaño un Sí, vinagre, sí, así un se poquinho de vai botar. vinagre, para facer un pouco máis de conservante, pero bueno, normal é... Vos confiades na sardiña que caducou Sí, sí. hai 26 anos. Eu, se as latas están ben, eu confío. Bueno, probamos Nas dúas. entonces. Sí, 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 sí. Isto vai ser tremendo. A mí me encanta morría. A mí o que me chama a atención é que señades capaces de probalo. Eu non sei se me atreverei a probalo, Sí, non? home, sí. Está listo. Venga, aplauso grande para Xurxo Carreño. Ostras! É que gustou o meu outfit. A que me parezo? Buah, que suaves Joffrey. tes armaus. George Clooney. Ou parada. Vámonos ver aí. Non digas nada. Esta é a de sardiñas, como é? Esta é a de Sardiñas que non sabemos a data, pero pon que caducou no 2000. Esta caducou no 2000. Caducou hai 26 anos. Sí, balancea un pouco. Bandea un pouco, Eso quer dicir que entrou aire. Non sei. Como va? Igual non, A bombada non está. Mira, tan... O sea, non debía facer Hai que ruido. non debería facer ruido. Hai que abrila. Hai que abrila. Vale, e contame o dos garbanzos. Estos garbanzos con bacallao, espinacas, aceite de oliva e pimento morrón fíxose no 1974. Oxidada todo e todo. Tocado ya esa. Esta non a vou comer. Home, se esa está boa, Pero que era? Que dixeche? Garbanzos con bacallao. con eso pillo tétano. Hai veterinarios. Onde conseguimos isto? Un home que ten unha tenda de antigüedades. Falamos con ele. Sí que son antigüedades. Sí, sí, e ven antigüedades. Estarán boas. Eles din... Eu arrisco, Eu para min, a sardiña para min vai depender do cheiro, Claro. Vai depender do aire que teña aí. Vai depender de se fai ruido, se fai un psh, o abrila é unha como. Ah, se fai psh, Perdón, Se fai un psh, como Se hai gas, se hai gas dentro é unha como. se hai gas. Como gas. Cousa mala. Claro, Se hai gas. gas é que fermentou. que producir a ela, gas. Claro, sí, sí. Cal abrimos primeiro? Cal abrimos primeiro? Cal abrimos primeiro? O garbanzos ou... Primeiro esta que dudamos un pouco, non? Esta está un pouco Esta pan- dudamos, esta pandeada, non? decides que pode estar está boa. pandeada. No, eles dicen que os garbanzos están mal, seguro. A ver, pero como vai estar A boa? ver, é do ano Como vai 74, estar boa? Ten 50 anos. Ahora hai Pasadas. 52 anos, hai 52 anos, Ahora hai catas Agora de hai catas conservas. de conservas así, de moitos anos, E moitas gañan co tempo. Sí. A cantos anos te refires? A moitos, A a moitos, 12, no, a eses 15 anos. Sí, sí. Eu prefiro comer conservas do día, Sí. Non se pode decir marcas, non? Abrimos os, Do día de hoxe. abrimos os garbanzos primeiro. Veña, va. Ah, Sí, sí, sí.
Hai que estar atentos Veña, ao abro, que teño sonido. moitas ganas. Pero o garbanzo está... Aí non hai... Aquí, está non duro hai como un aire. penedo, Está duro, está duro. Está duro como- está duro Ten como doble un penedo. cocido. A ver, déxame, que vou abrir. Toma. Temos que ir un anuncio, non? Un anuncio. Dous anuncios. Dous anuncios e abrimos as latas. Venga, vale. ¿Por qué voy a creer? Si me traiciona y me abandona, me cago en el amor. Seguimos no Land Rover con Xulio e con Begoña, dos chefs de A Voltas co Prato, que, por certo, non despistarse, ahora A Voltas co Prato é máis cedo. Xa acabas de comer, ven aí o atrápame se podes, bumba. Aí vamos. E que estades cociñando, non? Xa Aí estamos. vamos. Eso sobre que hora ven sendo? 4:30. 4:30, vale. Media pasadas, por aí. Que é mellora para ver programa de cociña, porque non che entra a fame. Eso é. Sí, sí, sí. Non debería. É como cando vas facer a compra, hai que ir sin fame, pero se non compras demais. Pero dache tempo para ir comprar e podelo facer á noite Eso. tamén. E estábamos antes da publicidade falando de que? Xurxo nos trouxo unha lata de sardiñas que caducou hai 26 anos. 26. Pono aí, non? Vou consumir preferentemente antes do 2000. Claro. Consumir preferentemente Claro, antes do 2000. E a lata que ten aí Julio diante, que son garbanzos con bacallau, que foi feita no ano 1974, é dicir, hai 52 anos. Julio, Vamos. arréalle. Abre. Arréalle. Sería un milagro, para mí sería un milagro que eso estuvera bon, eh? Ostras, O- aí hai gas. Fixo Sí. pss. Iso fermentou xa. Bueno. Sí, non? Mama. Ten garbanzos como os máis fermentados. Ese era o ruido que non querías oír, non? No, ese ruido non é bo. Home, eu entendo que o garbanzo é máis complicado, non? Que o peixe, non? Eu teño curiosidade por ver como están as espinacas, a ver se están desintegradas. Ai, mamá. No, a ver. Dios, como cheira eso, Dios mío. Eu esa non me atrevo. No, eu tampouco, eh? Quita o garbanzo, quita o garbanzo. Que le corten la cabeza. Bueno, Abre ti esa que... temos as esperanzas na sardiña que caducou, repito, no ano 2000. 2000. Bueno, vamos alá, A ver. Vou abrir por este lado, así aquí. Ostras, No, eso non foi gas. Non eh. é... meteu para baixo. A ver. Podedes traer un plato grande para sacalas, por favor? Dios mío. O aceite ten boa pinta, eh? Oi un detalle, que me dixeron que é aceite de vegetal, non oliva, eh? Ostras. Bueno, eu normalmente compro as conservas con aceite vegetal, eh? Sí. E despois botelle un aceite de oliva bo. Eu entendín que era mellor con... Sí. Eu compro os con aceite de oliva. A ver. Gústame máis. Ostras, que sardiñós. Maldita, sí. Bueno, non teñe mala. No. A ver. Espérate. Ah, pois sule moi ben, eh? Tan boas. Pero eso non podemos botar Volteamos así. aí. Non sei, eu Vais a esparramar todo. serviría algún aí, sirva algún aí. vamos a ver. Seres capaz. Ah, está moi ben, eh? Está moi ben, non me... Están enteiriñas. Pero cheira mal. No, cheira ben, cheira eh? ben. É bueno a probar, eh? Sí. Pero como van cheirar ben se hai 26 anos que caducaron? Mira, aquí hai uns mexillóns ben bonitos. Nada, No, non eso hai está problema, está ben. Estás de broma. No, no, está ben, a ver, ni pica ni nada. Sabes o que está? Ten un toque amargo. Pero, está ben. Mira, está ben, eh? Amargo. Ti probas? Ostras, eu non me atrevo, eh? Eu quero vivir. A ver, Está boa, eh? pica amargo. Amargo. No, No, está ben. está ben. Dixéronme que había no público xente que traballa na conserva, sí? Quen traballa na conserva? Carai, que fun co plato, nadie levantou a mão, eh? No, eu é para que me deran opinión, eh? Non. Non está mala, eh? Traballas na conserva? É para que me des a túa opinión a máis, eh? Cheira se queres. Queres probar? Ole. Moi bien, moi bien. Sí, está limpo, está limpo. Proba pouco, porque... A mí tamén parece que ten bo aspecto. Ten un toquinho amargo, pero de tantos anos. Si, dice que ten un pouco unha amargura, dice. Está guapa.
Está boa. Tú onde traballas? En Dardo. Aí sí, un aplauso para ela. Gracias. Tiro máis Pero proba. vamos a ver. É que cheira perfecto. Sí. Pero entonces eu non entendo algo que cheire perfecto, que poña na lata, consumir preferiblemente antes do 2000. Porque lle teñen que poñer unha fecha. No, pero non me vale. Van Teñen que 26 anos de caducou. Teñen que poñer unha fecha, porque todos os alimentos teñen que levar unha fecha, igual co mel. Pero me parece desproporcionado. Sí, a ver, se a lata está conservada nun sitio oscuro, fresco, o sea, que non teña moitos altibajos de temperatura, que non este exposto ao sol, nin nada, non ten. Ou non lle meterán un golpe tamén. O que non leva un golpe, cando leva un golpe tamén sufre, Sí. Probacheas. Eu non as provei, tú probaches. Non. Pero prova. Proba, Robert, No, no, proba. pero tú cheiraches. Sí, É que cheiran perfecto. Sí. a sardiña. Se chega a ser aceite de oliva, conservaba mellor. É que é aceite vegetal. Sí. Contame tú por que compras un aceite vegetal, Xulio. Porque é oscuro o aceite, boto un aceite un virxe extra bo. Sí que é Pero certo. normalmente a conserva trae bon aceite Sí de que é oliva. certo cando que, trae. que dunhos anos para aquí sí, pero antes tiñan fama as conservas, seguramente elas saben mellor que a min, de botar aceite de oliva, pero non un aceite de oliva bo. Antes. Ahora sí que é certo que se pon con virxen extra e con virxen extra. Pero eu, por costumbre, non sei. Oye, pois que maravilla, Mon. Toda esta vai ser para o público, para que poda... Bueno, non me atrevo porque eu son moi... Pero entendo que están ben, Están ben. Están ben, que se fan. Ahora todo el... Home, non, eu entendo que tens que notalo cando Sí, cheira, non? Sí que é certo que é un poquinho astringente ao final, pero pode ser por o propio aceite. Eu creo que por o aceite Tú tens que notalo. Aquilo que se dice, tú cando colles un ovo, realmente notase se está mal ou non. Sí, sí, sí. Ostras. Sí, Cheira. Buah, petrea, Notase no cheiro xa. Sí, A cheira petrea. podre. Según o abres. Buah. Sí. Sí, Sí, sí. sí. Pero Non tens que cheira... andar ca tontería esa de metelo na auga, se flota. No, fai pero falta. eu cando tes duda, o que recomendo sempre é botalo primeiro nun vaso. O sea, se vas facer unha tortilla, estás rompendo huevos, e tes duda con algún, bota nun vaso, comproba que está ben e bota cos outros. non Porque se senón, sangre. claro, Porque senón, que sale un polo. Non te entendí ahora. vamos a ver, ti tes un bol onde estás botando varios huevos. Un bol, cando vou facer a tortilla, boto un. Claro. E se tes duda con algún ovo, bota nun vaso primeiro, porque senón escaralla aos outros. Ah, cada ovo, cada vez cada Claro, ovo no vaso, míralo, Se tes pumba. duda, miras, pum, pum, pum. Ah, se tes duda. Se tes duda, senón non. Venga, vamos a seguir falando de cociña con Eva Iglesias. Unha rianxeira falando de conserva. Sí, señor. A conserva nunca caduca, Meu pai que se dedicou toda a vida ao sector da conserva, nunca caduca. E vos comíades na vosa E casa máis? caducada? Está boa, Mira a rianxeira, mira a rianxeira como Ah, chegar en Vai por ti, papá. Ai, ai! Pero este é flipante, Sí. Buenísimo. Pero vos na casa comíades conservas que estuveran caducadas Sempre igual. dicía meu pai, papá, isto está caducado, come para dentro, que eso está bo. Está, mira, trouxe unha xouviña de... De Rianxo? Trouxe a Begoña, De Rianxo? Sí. Ah, xouviña de Rianxo. Segura, segura. Segurísima. Eu trouxen atún vermello de Cambados, as conservas de Cambados, e tú trouxeche mexirón de Outes. De outes. De Outes. Eu non trouxe nada. Eu as sardiñas. É un garbanzo riquísimo. Garbanzos, bueno. Prova esa xouviña vas flipar. Esa está boa, Flipas, Sí que está bo. É que é mantequilla, Home, son de Rianxo. Espectaculares, Sí. Riquísimos. Moi ben. Bueno, Bo como Eva traballo, é unha bo gran traballo. cociñeira tamén. Bueno, ahora algo... Que día. Cale a risa. Nada. A mí contagiou má... Cando decidimos que viñera de Xoxa ao programa, tivemos varios debates na redacción, porque a cociña sempre xenera moito debate. Sí. Un deles foi, quedará algunha festa gastronómica en Galicia que ainda non exista? Eu dixen, home, por exemplo, a do ovo frito. Pois seguro, resulta que hai do ovo frito. Ai, sí, do ovo. Hai, polo menos hai un ancervo e hai varias. E outra en Pilar de Barrio. Sí, Sí, Que tamén. fuche dar a pregón ou que? Fun. Hai de todo. Hai Hai de todo, sí. Festa gastronómica de todo. Sí. Estuven buscando, hai de todo canto haxa, todo canto que irades. E viña outro debate que era cousas básicas de cociñar, porque ben a verdad que a veces vacilamos, hai moitos programas de cociña, hai demasiados programas de cociña,
Pero a xente cada vez cociña menos. Sí. E eu vou ao supermercado, vexo que no supermercado xa cada vez hai máis cousas que están cociñadas, Sí. ou cousas pequenas. O outro día me dixo alguén que iban facer uns pisos xa sin cociña. Quer dizer, sin cociña. Sin cociña como entendemos ahora, senón que teñen un forno para quentar, como un office, sabes? Pois é unha pena. Microondas. Un air fryer. Pero esa é tendencia. Sí. Pero é unha pena. Sí, Porque todos nos criamos nas cociñas. Home, sí. E todos temos recuerdos de nenos alrededor das cociñas. Bueno, porque tamén había moita xente nas casas. Claro, pero E eu ahora penso nas casas. que é algo importante, cociñar pos teus. É o máis bonito. Si sabes. Ou Porque polo eu non menos, sei. ou polo menos que o intentes. Sí, home, sí. Sabes. Pasa que agora... Sempre sabes. Claro, nas casas, a mellor hai casas que vive unha persoa na máis. Entón a persoa Bueno, dice, sí. voume poñer... Ese que compra Xa. un dos pisos. Ese que... Entendes? Ou dous, ou voume, ou Sí. un non está. E dice, voume poñer a cociñar, A min gusta me cociñar para min mesmo. aunque estea solo. De vez en cando digo, apeteceme isto, póñeme a cociñar. Además tamén é relaxante. Sí. Sabes? É un E hobby despois moi chulo. A comer. min gustame. O sea, Se me Ti empezas a cociñas gustar. por hobby. Eu cociño porque me relaxa. tes- Pero porque aprendín tamén, porque eu ao principio cociñaba e ao mesmo tempo que cociñaba estaba pensando nas miñas cousas. E dime conta que por aí non era o camiño. No, tens que pensar no Que que estás... cando estás cociñando, hai concentración. Ai, o Robert cociña moi ben, eh? sí, por porque eso senón non digo te que relaxas. Para ele é un hobby, pero fai no ben. Entón falamos de varias cousas. Por exemplo, para esa xente que quere empezar a cociñar ou cociñar. Pos a ferver a pota de auga para facer os espaguetis. Sí. Ben. Vale. Hai xente que lle bota un chorrito de aceite á auga. Sí. Mira como hai xente que lle bota un chorrito de aceite á auga para ferver a pasta. Mira como lle dá a cabeza a Begoña. Eu sí. A tú bota E eu sí. tamén. Explícalles, Begoña, explícalles. Fajo que fajo, que son Non ten, non ten razón, non hai razón. No, Pero así non pégase. Non ten Non se sentido. Que pega. non, que se, pegas a donde? Non se pega. Pégase unha pasta ca outra. Tens que No, remexela. eso nada, hai que No, movela. hai que remexela. Pero para non remexela, bote No, aceite. No, pegas igual. Eu escoitei que a textura quedaba peor porque como que ablanda a pasta máis o aceite, non? Non queda a textura... É que non Patina. científicamente... Pero por que lle botades? Non. Para que non se pegue. porque a min Tens dixeron que un non se día, despois pegue. botei sempre No, aceite. o que tens que facer é unha vez que as curres, botar un pouco para que non se pegue. E unha pastilla de Cando Vicren? faz... No. Cando faz... Oh, eso non. No, Cando faz... Pecado. Cando faz Pero pa ensalada. qué? Pa qué? Tú cando faz ensalada, refrescas a pasta e botarlle un pouquiño de aceite para que non che pegue entre ela. Vale, eso está ben. Como? Pero cando faz ensalada de pasta. Sí. Cando faz unha pasta que vai en frío. Pero cando vai unha pasta que vai en quente, que vai en Espaguetis. salsa, uns espaguetis. E temos unha salsa boloñesa. Non se poden, nin se escurren, nin se enfrían, nin se lle bota aceite, nin nada. É lo que lle fago. Directamente o espagueti para a salsa. E un pouquiño de auga de cocción na propia salsa Para porque fai... para aí. Pero tú xa estás falando que hai dous cacharros xa na cociña. Hai dous cacharros, Eu claro. intento que haxa unha máis. Entón, claro, eu saco o espagueti, fago a boloñesa e depois meto o espagueti outra vez. Entonces, Para fregar un. Mira, hai unha maneira. Tú tes a pota dos espaguetis. Sí. Entonces estáche cocendo. Sí. Entonces o que faz é meterlle unha cuchara e porlle a tapa. E escurres a pasta. E deixas a pasta nesa pota. E botarlle a salsa. Entón non enfriache Pero nin tú nada. ven que facer a salsa noutra pota. É lo que queres, facela sin salsa. Quero unha pota sola para ter que fregar unha digo sola. cheu. Pois un pouco de Entonces, mantequilla e... no, fas Eu, unha- eu cozo os espaguetis, quitos ali para un sitio que haxa, Sí. un escorrido, Xa tes dos cacharros. na mesma pota que cocido espaguetis, fago a salsa e depois xa devolvo os espaguetis para Escoita, dentro. pois en escurridor. Pero é En escurridor, faz a salsa. Deixala un poquinho máis lixeira de caldo ou de líquido. Bota os espaguetis secos, deses que se cocinan. Cando empezan a hinchar, apagas e xa che supo o exceso. Eu fajo mellor. Eu cozo os espaguetis nunha pota. Escurros, collo unha lata de atún e botolla. Tamén, xa levan o aceite. Xa tes o Pero aceite. está ben. Unha cousa. Sin refrescalos. Claro. Hai unha refrescar. receita que vin outro día nas redes sociais de xente que fai os espaguetis nunha sartén cocidos en salsa de tomate. Sí. Sí. Un pouco de caldo. Sí. Na sartén. Na En propia lugar de sartén. ter auga, nunha sartén, botas salsa de tomate e botas os espaguetis Nós e fixemos fanse no na... programa, na... Sí. Tapas. Non, No, Sin non se tapar. fai- Sin Non fai tapar. falta. O que pasa é que tens que alixeirar un poquinho o Un tomate. poquinho É o que me salsa. refería eu. Botar un poquinho de caldo, un pouco de auga, para que E o espagueti coces se aí a poda pasta. hidratar e Que a xa min está. gusta na cociña optimizar cacharros. Cantos menos cacharros saque, millor. Porque despois non está Joffrey para fregar. Sabes Teño que que fregar. importante? Sabes que importante? ¿Vale? O importante é ir recollendo. limpando. Eu teño que fregar todo antes de poñerme a comer, que sea unha desgracia. Claro, é importante ir limpando a medida que vas ensuciando, porque senón despois tes todo xunto ali e dis, Dios mío, pon os espaguetis. E a xente
que lava o arroz antes. Sí, correcto. Hai xente que lava o arroz antes de Hai facer. que lavalo. Como que hai que lavalo? Sí, señor. Sempre me dixo miña nai, non se sabe de onde ven esta rosa, hai que darlle un agua. Mas, Que levanta a mão a xente que lava o arroz. hombre, Pois ainda hai xente, mira, señora, sí, señor. Pero por No. qué? Pero por qué? Porque ten moita porquería, dice, señor. É que sabes de onde ven o arroz. No, a ver, Begoña, Julio, a ver, este tema. A O ver. almidón é despois, non? Depende da receita. Claro. Se vamos a No, no, eu recetas- digo de que hai xente E que o depende lava da- porque dice e que depende do arroz. traen basura, que traen mierda. No, non fai falta. No, no. Eu nunca o lavei. Eu tampouco. Nunca. O sushi sí. Pois probade a Sí, lavalo. sí. Probade a lavalo. Sabe mellor. Pero que vai perder sabor, seguro. Ai, perder sabor, no. Sí. O que lle quitas é o almidón, non? No, almidón. Quitas o almidón, E o almidón é malo, que hincha. No, almidón. pero pon arroz caldoso de bogavante vai de maravilla. Claro, Ah, meloso. claro. Claro. Pan meloso. Meloso. No momento estás facendo todo mal. Botarlle aceite a auga para os espaguetis, lavar o arroz. Todo correcto. No, é De cando momento non morremos. Eu solo lavo o arroz, se fa unha ensalada de pasta, cozo e despois Refresco. Xa de arroz ou Pero- a ensalada. que Pero- dixo? De pasta. De arroz, perdón. De arroz, entón lavo para que quede suelto. Sempre así. Pero espera, vamos a seguir. Tú, Eva, cando frites un filete un bistec. Sí. Fritir un bistec. Sí. Fritir un bistec. Cando lle bota o sal? Cando lle boto sal, ten que estar, o filete ten que estar en adobo. Como? Photoshop. Ti cando vas facer unhas costilletas, teñen que estar en adobo, Non fan un bistec, un bistec. pero ten que estar en adobo, con aceite, vinagre, perejil, e que máis era? Pero iso que Aceite. terá que ver con coñer unha tixola e tirar un filete ali para Pero que non facelo. podes tiralo así, ten que estar adobado, Pa que? pa que sepa. Pero tú, espera, deixade É mami. allo, é allo, é allo. Pero imagínate que non adobache. Cando lle bota o sal, Na sartén, pa que se desfaja ca calor. Xurxo, Moi ben. Eu, depende, antes, durante, despois ou despois solo? O final. nun filete, Cando xa está feito, botei despois. un churrasco, por exemplo, cando está o churrasco feito, botalle. Eu botei despois o final. Descama. Chefs, Descama. Eu, por Chef, exemplo, arroz depende de do corte, malata. depende moito do corte da carne, por exemplo, se temos un chuletón ou temos un entrecot moi gordo e vámoslo meter á parrilla, pois é mellor salgalo antes. Vale, para sellar así un pouco. O que queremos é que nos queden os jugos sellados. É unha En costa. cambio, se é un filete fino, eu creo que consideramos que despois. Eu vou despois. despois. Eu despois ou na sartén antes de sacalo. Eu vou despois. Pero Porque non se desangra. adoban. Desangra. Non se adoban. Bueno, Depende. Se che gusta o adobo, sí, está ben. os de porco, Está ben. os de porcos, eso non fai nada de xa la lavada. os de porcos se saben a bravío. Miña Eso mãe non fai adoba, nada de xa. miña mãe adoba, sabes? Na miña Outro casa, día veo unha veciña que me dixo que non se podía meter os tomates na nevera. Por que me miras? Porque, a ver, non lle A abo... veciña dixo, non se pode meter os tomates. Trouxemos os tomates un día. Non se pode meter os tomates na Eu non nevera. meto, E eu teño- onde vou meterlo? Eu teño fora sempre, Perde Ti mira sabor. onde está no supermercado. Está na nevera, non? é verdad. No supermercado non está Tampouco están os ovos na nevera no supermercado e hai que Sí, meterlo na o nevera. outro día encontrei Bueno, na nevera. hai que meterlo na nevera porque no supermercado están fora porque están sempre a mesma temperatura. Isti. E non queren cambio, sí, home, sí, máis ou menos. E na nevera tamén están sempre a mesma temperatura. Claro, pero ti na tua casa non. E por qué? Pero o tomate entón non hai que meterlo na nevera. Non. O tomate, mira, eu considero... No, Pero dura Hostia, máis. hostia. Díceme moita xente que digo moito tempo considero. Non sei por Que qué. considera? Eu A mí encántame. considero que, mira, cualquera... Eu teño horta, e a mí gustaba moito a horta, e o tomate, no momento que vai á nevera, perde moitísimo sabor. Sí. Sabes? Cando Eu está considero fora, que é polo frío. Porque está frío. eu penso que a nevera non lle vai ben. No, Nin a fresa, Pero dura máis. pero ao mellor Pero non nos madura- interesa. madura de outra maneira. Madura de outra maneira. Porque o tomate non sabe igual. que é verdad que Sácalo madura da de horta, déxalo ali na tal un pouquiño, está riquísimo. En cambio, mételo na nevera e non sabe igual. E as fresas, as frambuesas, E no todo grau, lle pasa no grau igual. hai que meterle un poquinho de agua fresca, un pouco que refresca un pouquiño, xa está buenísimo. Non hai mellor verdura Pero espérate aí. comelas. Que levanta a man a xente que mete o tomate na nevera. Todo o mundo. Todo o mundo non. Como que non? Mira, pues, mira, señor, no, mira, porque, señor. Mira, señor, de aquel lado, señor, Xulio, de aquel tú lado. cómpralo se queres que che dure, Que no? porque Perden, si non comes. Eu meto. Pero maduran, Manuel, non saben igual de ben, Eu cando son da casa, jamás. Dos ovos, se se mete na nevera. Eu non o meto na nevera. Eu teño unha bodega Eu fresco. sí. Eu meto todo Non na é nevera. ben metelo na nevera. Os ovos.
Home, os ovos, como non vas meter os ovos na nevera? Os da casa non, non. Os da casa. Espera, os da casa non os meten na nevera? Na casa, eu, na miña casa, na miña sogra e tal, os ovos nunca están na bodega, non están na nevera. Bueno, porque tes un sitio que é unha bodega que está nunha temperatura. Claro, pero porque está nunha sempre- casa, está nunha nun temperatura piso, nun un piso, día sí. estás con un, outro día estás con outro día ven un para arriba, outro día ven un para baixo. Claro, é mellor metelos. Claro, sí, porque hoxe pos a calefacción, mañá non, agora hai unha corriente, agora tal. Pero non na porta. No, Non na porta da nevera, No, dis. que va, bueno. si xa ten a porta, xa ten o sitio xa da ten o- nevera. Porque dis que é o peor sitio porque andas abrindo e porque cambia cerrando. é polos cambios de temperatura. E a pataca tampouco se pode meter jamás na nevera. Home, porque grila. Claro. Grila, non Sin sabes que é pelar. grila? Se a pelada Grilar ten é que- cando botan os grilos así para arriba, as patatas. Pero que mete a pataca na nevera, naide, mete a máis pataca na ou menos. nevera. Sí, sí, sí. Claro. Metes as patatas, eso grilan. Ca humedad, Eso fora salen os ca humedad cañozos. queren crecer, facer máis Ah, patacas. os gomos. Sí, os gomos. sí. Pero despois doulles a miña nai para que as plante. Pois tú metes na nevera as patacas. Eu meto todo na nevera. Efectivamente, todo para dentro. Todo Pois, na vamos nevera. a ver. Ca bolsa e co tique. Por si acaso. Pero ahora cociñas algo máis ou non? Sí. E que fas? Desde que vexo a voltas co plato, boto má a cociña. Normal. No, pero a ver, vos tamén, a ver, vos sodes chefs, sabedes cociñar, sabedes máis do normal, digamos. Pero que dicir, facedes platos que podes facer... Sí, ó. Hai de todo, É que facedes hai de de- todo tamén. hai de- Pero hai Facémolo cousas que super pode facer asequibles, todo o calquera, mundo. calquera. Sí. Sí, facémolo super asequibles para que a xente eso, cociñe, porque a cociña é moi bonita, compartila cos teus é ainda máis bonito. E de bo prezo, porque agora que todo o mundo dice que todo subeu moita verdura, todo o fresco, vos que traballades co produto todos os Sí. días, esa é a realidade. Sí, sí, sí. Sí, moito. Moito, Sí. Sobrou moitísimo. Hai que aproveitar todo o máximo posible. Eu o que levo mal son as cantidades. Porque, por exemplo, nós na casa somos 3. Sí. Como calculo eu para 3 personas? Espaguetis, por exemplo. Espaguetis. Aí 80 gramos, compras unha báscula, 80 gramos de espagueti por persona. Si, eu sempre digo, en Galicia un pouco máis ten. Claro, eu poño 100. Pero arroz, O mirmo. arroz blanco, Eu fago mirmo, 100 gramos. pero que andar ca báscula todo o día, ca báscula. A Bueno, ver, eu pero a teño un báscula ten na cacillo, cociña. eu teño un cacillo na cociña, un cacillo destes de mira. tal, entón xa o mido o arroz, teño nun cacharro, collo o cacillo e xa boto así. Xa Eu teño o un vaso de... O Claro, vaso cada do un ten a arroz. súa Eu teño o técnica. vaso do arroz. Sempre fago demais. Pero como as sobras, non hai xente que non lle gusta comer a comida cando está fría, pola noite eu ás veces gusta máis fría que no momento que se Pero cociña. pode meter no microondas tamén. Pero se o meto no microondas queda así acartonado. Eu teño un problema agora porque neste tempo que gustan moito os grelos, entón fago moito grelo, pero sobra o grelo. Entón eu digo, como fago con este Moi grelo que fácil. sobrou para comelo xa non mañá, Conxelar. pasado mañá? Conxelar. Non quero congelar, descongelar, non. Mira, Comer. vou dicir unha cousa. No, pero 2 ou 3 días, pero como o quento, Eu Nunha collo uns ormañuzos de... plantamos grelos. Entón collo uns ormañuzos de grelos, lágoios, e poño unha pota grande. Non te rías, que che río. É que fai Entón, agricultura salvaxe. eu fago agricultura salvaxe, porque crecen as ervas por medio, Sí, porque e veñen non- os veciños e diceme, como tes a horta? Digo, teño como podo, que máis te dá? Fago agricultura salvaxe. É salvaxe, A mí crecemos pementos ali por medio que non pasa nada, Non é de piscifactoría, claro. No. Unha vez meteu un veciño unha desbrozadora. E que faz, moito grelo? Menudo cabreo, collín. Faz moito grelo, moita cantidade. Moita cantidade. Entón, collo, vou Tu metendo que lle na botas? Eu pota. boto un cacho de pata de xamón. Si, eu botolle tamén un pouco. A mí gusta meterlle así un cacho de touciño, un cacho de unto. Unto. Métolle para dentro, cozo os grelos Eu non e sei, por vou pero sacando. Unto onde se vende. Na Ah, no carnicería. Ben xunto. Sí, E no súper como a mantequilla tamén ven. Pero pon así unto. sí, sí, sí. Ponse rancio. Manteca. Sí, sí. No, no, pero Ponse unto rancio. pan unto Faz tamén. moito, Un que? unto, sí. Fago moitos. E pois o que fago é enfrialos, cando xa están cocidiños, así. Enfrialos na auga. Enfrialos en agua fría e xeo. Poño un Ah, barriño. quítalos. Quítoios. Auga fría e xeo, para dentro, plas. E por vou facendo mañuzos e apretoios. E entonces, cando están, xa que non teñen moita auga, por se non collen escarcha, xa apretoios así ben. Que nos quere conxelar. No. Sí, xa verás. No, eu quero Pol- comelos hoxe. E quero os guardar nun sitio para pasado mañá quentalos Pois na outra nevera. vez. É así o mesmo, pode facer así. Colles un bañuciño ese e quéntalo despois. Colles nunha sartén, pícalos, un poquinho de allo e aceite e xa está. E tes un montón de grelos. Eu, por exemplo, Non lle congelo. convenceu. Non lle convenceu. Quedanche perfectos, Ten que manchar a sartén. E co meu sistema é moi bon. Porque eu cozos, vexo que me sobran. Pero están dentro da auga aínda, Eu quitos e como, Sí. e quedan dentro da auga. Entón, escollo a pota, cos que sobraron, e meto nun sitio que ten unha temperatura, un microclima,
A nevera. que creo que pasa en todas as casas de Galicia, hai un sitio que ten un microclima que é o forno O forno. apagado. Meto no forno apagado e aí pareceme que están, sabes? Que están millor. Que non lle pasa nada. E botan aí 2 ou 3 días. E ben, Pois eu- A mellor collen ácido, pero É un peligro, por qué? Sí, É un peligro. sí. Tapalo, De hongos ou que? É un peligro de bacterias. Sí. Sí, é un peligro. Todo o que deixamos, que eu tamén deixo moitas cousas no forno, O ese sitio, aparte non se ve. Además parece como que fai vacío. Sí, sí. Sí, eu poño un trapo despois na porta para que non se vexa de nada. Pero É peligroso, sí. é peligroso. A comida que sobra, canto antes se vai para a nevera, mellor. pero bacterias, se lle das unha cocida xa morren as bacterias. Depende canto tempo cozan. Aí tens que dar hasta que ferva. Hasta que ferva, despois mantelo que ferva, pero normalmente xente que fai como o Roberto, despois colle, mete no microondas un minuto, eso non chega a temperatura, non mata Bueno, bacterias, eu despois tamén, veñen hai as... que dicir que eu doulle a probar antes ao gato. Pois se vexo É que... o teu canario. Mañá mércores, sabedes que vades cociñar? Non. En a voltas co Mañá prato, non, mañá mércores, nada. Mañá mércores. Ni idea. Sí, Sabedes xa? Sí. anda, Esta con- semana sí. porque Pero podelo eu- dicir ou non? Non. Sí, un biscoito. Biscoito. Sí, eu xa sei de que vou facer. Eu ainda non. E tú de que? Eu de peras con chocolate. Maravilla, Está ben sabelo. Mañá a voltas co prato, a que hora dixemos que era? 4:30. 4:30, máis ou 4:30, menos, sí. Mañá na Televisión de Galicia, aí nos vemos. Nos vámonos xa. Venga, vámonos. Hasta mañá.